Bueno, pois bo día, un placer enorme estar hoxe visitando a primeira edición de Ferresco, que Ferrecal, unha empresa líder en Galicia en canto aos sistemas de calefacción, fontanería e climatización, pois organiza, como digo, por primeira vez neste polígono do Tambre. Felicitar, polo tanto, a empresa. Está previsto que asistan máis de 1.200 persoas a esta primeira edición, co cal creo que se pode calificar como un éxito. Se estamos vendo o movimento prese o mal tempo que temos na mañán de hoxe. E creo que estamos nun sector moi importante na nosa comunidade autónoma. É un sector que figuramos en facturación como sexta comunidade autónoma dentro deste ámbito e a octava que máis empresas temos en fontanería, calefacción e climatización. É un sector, ademais, que ten pois moitos retos por diante, derivados agora mesmo da eficiencia enerxética e de todo o reto da sostenibilidade. A Xunta de Galicia saben que estamos participando tratando de facilitar tanto estas empresas como os consumidores a transformación a distintas tecnoloxías, tanto dentro do punto de vista eléctrico como térmico, con axudas por máis de 3 millóns de euros que temos agora mesmo en marcha para sistemas de fotovoltaica, xeotermia, tamén para paneles solares, etcétera, etcétera. Queremos continuar, por unha banda, apoiando as empresas en este reto que teñen, como dicimos, de transformarse, pero tamén os fogares para que cada vez sexa pois máis doado e tamén económicamente pois máis barato poder acceder a estas novas tecnoloxías. Espero de verdade que isto sexa un punto tamén para conseguir atraer a máis empresas a Galicia. Saben que estamos traballando con esa oficina económica para facilitar a instalación de empresas e o crecemento das empresas galegas, e sen dúbida ámbitos como este de networking entre todas as empresas pois facilitan esos contactos, esas relacións comerciais, e que pouco a pouco pois se vayan extendendo o coñecemento de que Galicia é unha rexión fácil para venir a instalarse, para venir a traballar, e que queremos pois que cada vez exista un sector industrial máis potente.